Outro dos motivos polo que este certame é tan importante para nós é que nos permite conectar coas xeracións máis novas de creadores e creadoras. O Museo de Pontevedra leva desde a súa fundación, hai xa case 100 anos, traballando sen descanso por salvagardar e achegar á sociedade a riqueza patrimonial e artística de Galicia. Pero o noso ámbito de traballo non é só o legado do pasado, senón que tamén promovemos a creación artística dos nosos días. Parabéns. Sen dúbida, o xurado atopou nas vosas obras un bo facer e unha linguaxe propia que merecen o noso recoñecemento. E, sobre todo, o apoio da Deputación para axudarvos a afianzar o voso futuro creativo. Sei que aproveitaredes estas bolsas, tamén e que moi pronto estaredes no top 10 das grandes figuras da creación artística, non só galega, sino nacional ou internacional.